Eu facíache poemas no medio do vendaval. Tiña todos os furacáns e o pulso en contra miña. E aínda había quen xuraba que o escrito queda. Vin como marchabas ti, e vin a dor expropiarme de todas as palabras. Por despeinada. Por delegar no aire e non amarrar con cordas os versos do antebrazo. Por concederlle ao vento tanto poder, que xa lle chegaba co que tiña. Eu fago fronte á violencia de xénero. E ti, queres facerlle fronte? Pois anímote a que escribas os teus propios versos contra a violencia de xénero. É moi importante que nos concienciemos e que nos sensibilicemos con este tema, porque este é un problema de todas. Ti decides.